No noso colexio estamos a facer un estudio moi especial para coñecer os seres vivos que habitan no noso patio, como por exemplo este gatiño. ¡Ah! Anda! Tamén nos visita polas noites un ourizo. E que lle pasa? Creo que lle pica un pouquiño o corpo. Os ourizos son pequenos mamíferos que viven en vexetación baixa, en refuxios naturais como pedras ou troncos. Dentro de nada xa vai hibernar. Este que vedes aquí é un pombo que ten o seu niño nunha árbore do patio. Para velos a todos, utilizamos cámaras de fototrampeo que nos permiten captar a súa presenza sen molestalos, observándoos no seu hábitat natural. Esta é unha pega. Chámase realmente pica-pica. Nós coñecémola sempre por pegas. Son urracas en castelán. É unha ave moi intelixente e curiosa. Mira aquí como anda limpando o seu bico. Este é o rei do cole, o papo rubio, co seu peito vermello alaranxado. É un paxariño moi activo e común en xardíns e lugares con arbustos e vexetación, onde busca insectos para alimentarse. É un indicador importante da saúde ambiental porque a súa presenza adoita reflectir un ecosistema equilibrado. E mirade, ten un compañeiro, un verderolo, un pequeno paxaro de cor verde olivácea. Vive en áreas arboradas e xardíns, aliméntase de sementes, contribúe á dispersión de plantas e ao control de pragas vexetais. Pero non está só, Eu creo que debe de ter por aí algunha compañeira. Vamos a esperar a ver que sucede. O papo rubio que anda por todas partes do colexio, sempre vixiante do seu territorio. É un paxariño de inverno. Aí o tedes, valente, tenaz, buscando algo que levar ao seu papo. Sí. Aí está, outra vez o verderolo. Vedes? Ten que ter unha compañeira. Os páxaros gústalles estar tamén con compañeiros como nos gustan a nós. O papo rubio é tan valente que mira, sí que pode estar todavía de noite e el anda por aí buscando a comida. Hai que ver, que páxaro máis traballador. E como sempre, aquí temos os gatiños. Despedimos o vídeo de hoxe vendo toda esta maravilla animal que temos no noso patio.